Ola, hoxe vamos a ver a historia de San e Perellán. San e o das orellas, que será Perellán. Aí está. Eran dous ananos, doentes, gnomos, vale? En fin, que eran moi baixiños e vivían nun bosque. Vai que ben che se liu o bosque, Nunha casiña, nun bosque. Sí, bosque, recalca yo ben. Pola mañá, sí, o sol saiu. Entonces San e Perellán, que estaban dentro da súa casa, organizaron as tarefas do día. San pois foi ao bosque a por leña, por exemplo. Digamos que, por exemplo, foi a por leña. Sí, porque había que botarlle a cociña de ferro. Está claro? Mentras que, por outro lado, das orellas, Perellán foi, pois, por exemplo, ao súper. Vale, ao súper. A mercar alimentos, por exemplo, que lle facía falta para comer, para vivir, os dous. Só mediodía, sí, Perellán chegou a casa, entrou na cociña coas súas bolsas e colocounas enriba da mesa. E non viu serrín debaixo da mesa. Isto é moi importante, non viu serrín. O que pasa que cando puso as bolsas enriba da mesa, Perellán pósose moi ledo, moi contento, e riu moito. E dixo: «Guau, xa podo facer aquilo que non podía facer nunca». Subiu polas escaleiras o máis rápido que pudo, moi ledo, e foi ao baño. Ali encheu a bañeira de auga, sí, a H2O. Nunca enchía a bañeira de auga, porque Perellán sabía que si a enchía, afogaba, porque el non sabía nadar. Pero ese día estaba tan contento que a encheu ata rebordar. E nunca o facía, porque sabía que lle cubría e afogaba. Este dato é super importante. Pero el, como estaba tan ledo, encheu a bañeira, meteuse dentro, e cando na máis meterse dentro, sacou os brazos para fora e empezou a pedir: «Axuda! Axuda!» Pero San non estaba na casa. E que pasou? Que Perellán afogou. Vai, home, pobre Perellán. E aquí temos a nosa historia. E o que nos vamos a preguntar é: que pasou? Por que encheu a bañeira? Se nunca o facía, porque sabía que afogaba. Por que se puso tan ledo poñer as bolsas enriba da mesa? E recordovos que non veu serrín debaixo da mesa. E onde estaba ese? Onde andaba San? Algo que ten que ver nesta historia? Bueno, animádevos a resolver este acertixo. É complicado, pero seguramente que o faredes ben. Gracias.